Hola, eu chamo Miria e vou falar deste libro que se chama O Diario Violeta de Carlota. É un libro feminista e de Gemma Lienas. Un día, Carlota recibe da súa avoa a posibilidade de observar o mundo cunhas lentes de cor violeta. É dicir, tende unha óptica feminista e igualitaria. Axiña vai entender, e nós con ela, que hai moitísimas situacións do día a día que tomamos como normais, cando, en realidade, son todo un exercicio de discriminación e injustiza. Todo isto vai nos escribir no seu diario, e capítulo por capítulo vai nos dar a coñecer como é a sociedade na que nós vivimos e a poñer as gafas violetas. É un libro que fai que vexas todo desde a perspectiva feminista, é que ao mellor está che pasando, o sea, ao mellor a ela pásalle algo que che pasou a ti días antes, pero ela está vendo cos ollos violetas, cas gafas violetas, e ti tal vendo cos teus ollos. Polo tanto, non razonas da mesma maneira, e ao mellor ante unha situación de machismo, ao mellor calas a boca, pero non é o que se debe facer. Eu creo que este libro pode axudar a moita xente a abrirse, a non ter medo. Eu penso que é unha tontería, que todos deberían ser iguales, e este libro pode nos enseñar a como serlo. Así que se queres ver as cousas de outra forma, só tens que lelo. A min gustoume e espero que a ti tamén.